Rematou o verán e, aínda que as temperaturas seguen invitando a tomar o sol, as piscinas de Sar xa se están preparando para a temporada de inverno. Nas instalacións xa podemos ver o globo presostático que cobre a piscina principal, unha cuberta que segue a ser a mesma destes anos, pese a que o seu estado está a pedir un cambio inmediato. O BNG ven denunciando dende hai tempo esta necesidade e ve con preocupación que non se tomen medidas. Con moitísima preocupación porque nós xa fixeramos propostas tanto no consorcio como en Xade como no propio pleno a respecto da necesidade de mudar ese globo por eficiencia enerxética, porque está consumindo moitísimo a respecto do que podería consumir con outra tecnoloxía moito máis innovadora, porque está sendo problemas mesmo de saúde, mesmo estéticos. Entendemos que ese globo hai que mudalo e mudalo xa. Había un compromiso ademais para facelo porque nós o incluídamos tamén na negociación dos orzamentos de 2016. Pero o certo, apunta a concelleira do BNG, é que o goberno local non avanza con este problema. De feito, foi aprobada en pleno unha proposta dos nacionalistas pro cambio do globo. Levamos unha moción ao pleno e unha proposta, acaba aprobándose por parte de todo o mundo esa proposición para que finalmente se faga ese cambio, mas entendemos que, claro, se non se dan as instruccións pertinentes, poden pasar os meses e continuamos así. O Bloque non acepta que unha cidade como Santiago teña unhas piscinas nestas condicións. Eu creo que é un escándalo que unha cidade como Santiago, que xa ten un problema de déficit en prazas de natación, temos un déficit clarísimo, non? A respecto do que deberíamos ter, que aínda por riba as instalacións que teñamos non estean nas condicións máis adecuadas. O globo das piscinas de Sar tivo que ser arranxado, por certo, o pasado inverno despois de rachar durante un temporal, algo que agrava aínda máis a necesidade de substituílo.